Ribeira foi hoxe de novo unánime na súa repulsa contra o Regulamento de Control da Pesca que promove a Unión Europea. Na dársena portuaria concentráronse ao redor dun cento de embarcacións pertencentes á flota artesanal, que deste xeito quixeron apoiar a xornada de paro convocada para hoxe pola Federación Galega de Confrarías, e a que se sumou tamén o marisqueo. O sector rexeita a nova normativa sobre xeolocalización e a instalación de cámaras nas embarcacións para a flota de 4 a 12 metros de eslora e pide a súa retirada. Mostrarlle o noso malestar de toda a flota gallega e dixille que, que teñan sentido, que pensen o que van a facer aos locos a Comisión de Pesca máis o Parlamento Europeo e, contamos que xa te digo, que usen o sentido común a que nos deixen asentos á flota gallega a pesca artesanal destas novas medidas de modificación do Reglamento de Control. E nós vamos a seguir manifestándonos dun xeito ou de outro, e a hora que acordamos o outro día foi mandarlle, así como lle mandamos aos diputados españoles a todos unha carta con información, con fotos de como se traballa e como son as democracións. Ahora esta semana vamos a mandar a todo o Parlamento Europeo, aos outros Estados miembros, aos diputados que van a facer os trílogos. Dende o Concello tamén apoian as demandas do sector, ao considerar que o regulamento é lexivo para os intereses da flota. Estamos aquí non só como goberno municipal, sino representando a todo o pleno do Concello de Ribeira, que xa manifestou mediante unha declaración institucional todo o apoio a esta flota. Solo hai que ver esta manifestación e as características das embarcacións para ver que Europa desconoce totalmente o que é a pesca artesanal, en definitiva que son unhas condicións leoninas pois que impiden que podan traballar como desexan e da forma que o veñen facendo, que sempre foi respetuosa co medio. Na concentración en Ribeira tamén tomou parte a portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón, que mostrou o seu total apoio ás reivindicacións da flota, ao entender que as medidas que promove Bruxelas son totalmente inxustificadas. O apoio do BNG ás reivindicacións que está tendo a frota de baixura no noso país frente ao que é un regulamento inxusto que ven establecer máis control sobre unha frota que está hipercontrolada e que nos volve a demostrar que desde Europa non acaban de coñecer cal é a realidade do sector pesqueiro galego e, polo tanto, todo o noso apoio. Creo que ainda estamos a tempo de modificar algunhas das cuestións máis lesivas dese regulamento que non debería de aplicarse. Hemos venido, por supuesto, a dar apoyo a los pescadores que están sufriendo la aprobación por el Parlamento Europeo, el visto bueno que se ha dado a la aprobación del cambio en el Reglamento de Control de Pesca que puede poner en riesgo y pone en riesgo el futuro de toda la pesca artesanal en Galicia. En Vox Europa votamos, por supuesto, en contra de ese proyecto. Lamentamos que otros partidos políticos nacionales, como el Partido Popular, socialistas o Ciudadanos, incluso votaran a favor, y es simplemente porque desconocen la realidad de aquí en Galicia. Estamos hablando de 4.000 embarcaciones, de 20.000 familias que están afectadas y que se pone directamente en riesgo su actividad económica y no lo podemos permitir.